O mes de agosto rematou, pero o verán continúa e o fai con máis exposicións, concertos e festivais en todas as Rías Baixas. Así que, como sempre, estade ben atentos porque comezamos. Comezamos a senda cultural cunha exposición no Café Moderno A Fundación de Pontevedra, To Name a Mountain. A colección fotográfica de Alfonso Almendros, To Name a Mountain, foi a gañadora do 5º Premio Galicia de Fotografía Contemporánea. A mostra parte dunha viaxe que emprendeu o pintor de paisaxes Albert Bierstadt en 1863. Estará disponible no Café Moderno Fundación de Pontevedra ata o vindeiro 28 de setembro. Seguimos con outra exposición na Sala Nemonon de Pontevedra, Soñar non custa nada. Nesta mostra o autor Antón Sobral pretende facer unha reflexión a partir de varias propostas sobre o sentido que ten a arte na sociedade actual. A exposición deste pintor, fotógrafo e poeta estará aberta ao público na Sala Nemonon ata o 28 de setembro. A mostra Unha mirada de antano, fotografías de Ruth Matilda Anderson en Galicia está disponible dende onte no Grove. Esta exposición permite coñecer como era o día a día en Galicia nos anos 20 a través da obra de Ruth Matilda Anderson, unha fotógrafa investigadora da Hispanic Society de Nova York que chegou á nosa comunidade en agosto de 1924. Unha mirada de antano estará disponible na Casa Manuel Lueiro Rei de O Grove ata o 29 de setembro. Ao Grove chegou tamén esta semana a exposición Vento nas velas. A exposición Vento nas velas, ideada e creada por Surso Lobato, recolle imaxes coas que se pretende achegar ao público a cultura marítima da provincia pontevedresa. Esta mostra ten carácter didáctico e disponse en 5 estruturas cúbicas con textos e fotografías do libro publicado no 2017 polo propio autor. A mostra estará disponible en Punta Moreiras, no Grove, ata o 13 de outubro. Esta fin de semana se pode visitar tamén na capital da provincia a mostra Novos Valores 2019. O edificio Sarmiento acolle dende o pasado 8 de agosto a exposición Novos Valores 2019, unha mostra que recolle as 35 obras seleccionadas neste certame. Nesta edición os traballos premiados foron Orden Sound, de Amina Selman, La mirada que escucha, de Elena Matamoro, Habitación número A, de Rosa Pardal e Maleza, de Alba Castillo. A exposición estará disponible ata o vindeiro 15 de setembro. Recordamos que esta fin de semana tamén se pode visitar a exposición do 75 aniversario de Fundiciones Rei. Fundiciones Rei é unha empresa referente na comarca e a sala de exposición Antón Rivas Briones ten disponible dende o pasado 9 de agosto esta mostra, unha exposición que resume a perfección os 75 anos da empresa siderúrxica. A mostra está disponible ata o 18 de setembro. Hoxe comezou a 12ª edición do FIC Bueu. O Centro Social do Mar e outros espazos de Bueu acollen esta fin de semana centos de proxeccións. Ademais, haberá tamén outras actividades como conferencias e charlas ou concertos e gastronomía. Toda a programación a podedes consultar en ficbueu.com. E chega a capital da provincia un dos eventos máis importantes e populares de todo o ano, a Feira Franca. Pontevedra volve esta noite ao medievo co tradicional inicio da Feira Franca. En total, durante toda a xornada de mañá, haberá 400 postos instalados nas rúas da cidade.
Ademais, este ano a feira cumpre 20 anos e para celebralo, os protagonistas desta edición son todos os colectivos e persoas individuais que axudaron a que este evento chegase tan alto. E por último, Vilagarcía de Arousa acolle este fin de semana a 7ª edición do Ameixa Rock. O Ameixa Rock comezou hoxe no pobo de Carril. O obxectivo deste festival é o fomento da cultura e do mar a través da música e de outras actividades paralelas. Polo escenario pasarán mañá Mala Sombra, Terbutalina, Neo, TNT Band e DJ Barbitúrico. Ademais, durante toda a fin de semana haberá visitas guiadas, exhibicións e sesións vermú. Unha programación para todos os públicos que non vos podedes perder. Eu cantolle o demo, cantolle o Espírito Santo. Si non tes ninguén que che cante, eu cantoche encantado. Eu cantolle o demo. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.